todas, e o primeiro que teño que dicir é: Palestina vencerá, Palestina vencerá, Palestina vencerá, Palestina vencerá, Palestina vencerá. Bueno, eu estou encantado de estar no meu bairro, que coincide que é o mesmo bairro de Moncho Reboiras, e acabo de saudarnos, bueno, un montón de xente coñecida, a todos estes que están aquí, e a verdade é que para min é emocionante. Para a nosa asociación é fundamental celebrar e conmemorar, unhas veces é celebrar, neste caso é celebrar a vida, e conmemorar o asasinato, recordar que neste país houbo eses 40 anos e outros que están viñendo, que lle estamos dando paso ao fascismo, e lle estamos dando paso porque fomos considerando, sobre todo moitos académicos, moitos historiadores, buscando etiquetas para mencionar algo que sempre estivo aí. O fascismo sempre estivo aí, nunca foi derrotado neste país. Que pasa? Que de vez en cuando saen de novo as zarpas, as gadopas do fascismo, e de pronto a xente di: coño, resulta que sí existe o fascismo. Por iso a nosa asociación é unha asociación que se declara abertamente como de memoria antifascista. Hai que decirlo. Está pasando en toda a Península Ibérica neste momento que os fascistas están tomando diferentes posturas, diferentes cousas ao lado dun partido de procedencia franquista como o PP, é dicir, que en realidade son a mesma familia, e hai que decirlo claramente, e temos que procurar ir preparándonos para todo o que ven, porque van derrogar moitas leis, e especialmente neste caso o que nos compete é a lei da memoria, inda que non estemos moi de acordo con esa lei tal como está plantexada, que moitas veces é simplemente un ministro que lle di neste caso a Flor Baena, por exemplo. Por unha parte está moi ben que che digan que o teu irmán, non me sona aquilo de que non fixo nada, pero si fixo algo, porque era un home comprometido coa loita, e era un home antifascista, era de loita antifascista. Agora ven un ministro e che dá unha carta, e temos que quedar contentos con esa cousa, temos que quedar contentos. De feito, estamos algo contentos por ser recoñecidos e sair algo en prensa. Pero o importante sería que o franquismo fose ilegalizado na totalidade. Non pode valer esas cousas a medias. Non podemos ser comparsa, moitas veces, de actos que se fan con boa intención. Eu non o dubido, están feitos con boa intención. Mas é absolutamente insuficiente. O tempo vai demostrar, por desgracia, o tempo vai demostrar que ou ben estamos preparados para o que ven, ou vamos sofrer bastantes consecuencias de que Vox e o PP vayan entrar no goberno. O meu discurso ten que ser político, o meu discurso é político. É apartidista, como a nosa asociación, que aquí hai sensibilidades diferentes e procedencias políticas diferentes, porque foi feita así a asociación, pensada así, con persoas que tiveron unha historia de loita e con persoas que poden aportar toda a súa experiencia. Entón eu penso que nestes actos, neste caso de Moncho Reboiras, que me fai recordar a tanta xente que hubo en Teis, Abelardo Collazo, por exemplo, ¿no? E moita outra xente que foi considerada terrorista, cando en realidade os terroristas son os que impoñen determinadas leis que non permiten que o povo estexa como debe estar, que non se recoñeza toda a historia, que, como decía o meu compañeiro Jacobo, de alguna maneira que non teñamos medo a decir as cousas, porque o medo o que fai é esconder de alguna maneira todo o que realmente está sucedendo, esconder absolutamente toda esa historia non de represión, porque a represión non é nada, a represión a fai a policía, incluso a policía democrática, ¿no? Así entre aspas.
a represión sempre vai existir, a represión a exerce quen ten o poder, evidentemente, pero o que houve na Galiza foi un xenocidio e de alguna maneira puido ser intermitente, de maneiras diferentes, con estilos diferentes, e temos que estar preparados, volvo a repetir, para o que ven. E, de novo, aproveito para pedir ás persoas que estades aquí que nos acompañedes, como nos acompañades, como en moitos actos que xa fixemos, e que pronto vamos a necesitar que estedes apoiando dunha maneira activa a causa da memoria, da verdade e da xustiza. E, sin máis, deixo paso aos oradores que van falar de Moncho Reboldes. Obrigado e un gran ter.